E os membros das confrarías religiosas de Viveiro e de Lugo prepáranse xa para a celebración da Semana Santa. Tamén contan os días os comerciantes e hostaleiros. Son o caso da festa viveirense, declarada de interese turístico internacional, atrae unhas 40.000 persoas. Félix Aragunde. As confrarías da Semana Santa de Viveiro e daqui de Lugo ultiman os preparativos para os diversos actos que terán lugar a partir deste mesmo venres. Se a Semana Santa viveirense goza do carácter de festa de interese turístico internacional, a luguesa ten a categoría de festa de interese turístico galego. Entre as dúas suman 15 confrarías, como é o caso desta do Bo Xesús, que agora fai 75 anos. Viveiro prepárase para recibir decenas de miles de visitantes na súa Semana Santa. Declarada de interese turístico internacional, é unha das celebracións religiosas máis importantes de toda Galicia. Dende o xoves ata o domingo, que son os días grandes, do 100%. Sempre se solía cubrir o 100% da ocupación hoteleira. A tendencia é que eso vai mudando e se ocupe durante xa toda a semana. As 8 confrarías da Vila Mariña ultiman os preparativos para participar nas 15 procesións e máis nos actos sacramentais programados. Portarán 45 imaxes, algunha con ata 105 lavadores, como a das 7 palabras que saen a Paixón, onde 68 persoas levan o Cristo da Piedade dunha tonelada de peso. A procesión da Paixón é a procesión máis grande que hai aquí en Viveiro, na cual vamos implicados 1.500 personas. Estímase que a Semana Santa de Viveiro se remonta a 800 anos atrás, en plena Idade Media, e, por tanto, a máis antiga do país. En Viveiro nunca se deixou de celebrar a Semana Santa. Entón, esa é unha particularidade esencial. Neste tempo de procesións tirando turismo, Ferrol, Viveiro ou Santiago son as localidades onde máis ocupación se prevé estes días. Pero é que ademais este ano, como a Semana Santa cae antes e a neve tardou en chegar, entra tamén en competencia as estacións de esquí. E ollo porque nos días podería volver a neve. Unha situación que se repite na localidade luguesa de Viveiro, onde agardan recibir 40.000 visitantes durante a Semana Santa. Pois as previsións son moi boas, os datos que nos pasan de os hotéis, aloxamentos e demais son para os días centrais da Semana Santa, que son a partir da noite do mércores e ata a noite do sábado, e prácticamente que a ocupación vai estar ao 100%, esas son as previsións. E os primeiros días da semana a ocupación hoteleira tamén vai moi ben. Declarada en 2013 festa de interese turístico internacional, a Semana Santa supón unha importante inxección económica para a vila viveirense. Agora fai falta que o tempo acompañe, aínda que as previsións non son as máis optimistas. E hoxe foron moitas as localidades onde saíron ás rúas as procesións do Domingo de Ramos. As máis concurridas foron as de Viveiro, tamén a de Ferrol, onde a Semana Santa se vive con moita intensidade. O tempo axudou e fixo que as imaxes da Burriquiña saíran moi arroupadas polos fieis. Estamos no Domingo de Ramos, un dos días máis sinxelos e senlleiros da Semana Santa en Viveiro, coa celebración multitudinaria da procesión da Burriquiña. Ana Castro. Sí, un único paso cun grupo escultórico formado por 4 figuras representando a Xesús Cristo, a Borriquiña, a unha muller en actitude de adoración e a un cativiño cunha palma centraron o Domingo de Ramos aquí na Semana Santa de Viveiro. Unha procesión na que centos de cativos acudiron coas súas palmas, cos seus ramos de oliveira e tamén cos ramiños de loureiro para recibir a beizón que se fixo na Praza Maior. Esta procesión, lembremos, sae ás 12 da mañá dende a Igrexa de San Francisco e percorre parte das rúas do casco histórico de Viveiro, da zona histórica de Viveiro, ata chegar á Praza Maior. Para esta tarde unha nova cita ás 8 para a procesión do Ece Homo dos franceses. Hai a tradición de que todos os nenos estrenen roupa, xa roupa de primavera, é bon tamén para o comercio porque todo o mundo compra roupa para estes días e ves como está a plaza que está todo abarrotado porque a xente participa moito desta procesión, sí. O día propiamente dos cativos, non? Sí, ainda que hoxe en día hai máis días que participan tamén, pero hoxe é o día, se toda a vida en Viveiro é o día dos nenos. Bueno, pois é unha tradición vir a Viveiro xa cos nenos o día da procesión e aquí estamos un ano máis. Desde pequeniña trouxéronme a procesión da Burriquita e seguimos por costumbre. Porque levantamos as palmas arriba
e nos bendicen coa auga bendita. É divertido. Porque han tirado el agua bendecida al aire. En Viveiro, esta noite está previsto o Vía Crucis procesional de mulleres. Atalimos en directo María Calvo. Pois si, aquí en Viveiro xa están acostumados a estar pendentes do ceo, pero son optimistas ata o final e ademais as previsións están ao seu favor porque non anuncian chuvias para a partir das 9 da noite cando está previsto que saia este Vía Crucis de mulleres como cada martes santo organizado pola Irmandade da Santa Cruz en a que procesionarán este paso que están vendo agora mesmo o Cristo da Veracruz recén restaurado e tamén a imaxe de María ao pé da cruz. Ademais, nesta procesión de recollemento participarán 14 mulleres que cada unha delas portará unha cruz en sinal de ofrenda e de sacrificio. Moita expectación por esta procesión que sairá ás 9 da noite desde aquí, desde a Igrexa de San Francisco. Cambiamos de lugar. En Viveiro celebrarse a esta hora o Vía Crucis procesional de mulleres. Seguindo este Vía Crucis está María Calvo. Contanos, María. Sí, como cada martes santo, aquí en Viveiro a Irmandade da Santa Cruz, constituída no ano 1953 exclusivamente por mulleres, organiza o Vía Crucis de mulleres que agora mesmo estáse iniciando. Cando pasan 13 minutos das 9 da noite, saíron desta igrexa de San Francisco portando o paso do Cristo da Veracruz, que está recén restaurado. Como ven, nesta procesión de recollemento solemne participan ademais 14 mulleres anónimas que portan cada unha delas unha cruz en sinal de ofrenda, de sacrificio. Unha procesión na que escenifican as 14 estacións da Pasión do Señor. Unha delas fana no convento das monxas concepcionistas e outra na igrexa de Santa María, onde recollerán a imaxe de María ao pé da cruz. Aquí en Viveiro, desde logo que xa nos decían que están sempre pendentes do ceo e máis nesta Semana Santa cando as previsións anuncian mal tempo, pero con todo, dende o venres de Dores, Viveiro está cumprindo co programa da súa Semana Santa e están saindo todas as procesións. Veremos o que acontece nos vindeiros días. Mañá está previsto o Vía Crucis de homes, pero hoxe xa ben acaba de comenzar esta procesión Vía Crucis de mulleres no que están participando os veciños, os visitantes, milleiros de visitantes que están gozando en todo o esplendor desta Semana Santa de Viveiro de interese turístico internacional. Vai 14 penitentes cargadas con unha cruz sobre elas, algunhas delas incluso van descalzas, porque son normalmente persoas que ofrecen ese sacrificio ou ben porque teñen un problema de enfermedade na casa, un problema familiar ou un fillo drogadito, en fin, van sufrindo. Que tal? Boas tardes. Hoxe é 28 de marzo, Xoves Santo, un dos días centrais da Semana Santa en que os cristiáns de todo o mundo conmemoran a última cea de Xesús. En Galicia, como no resto de España, unha parte fundamental desa celebración son as procesións. E as desta tarde, algunhas tan importantes como a das Angustias en Ferrol ou a da propia última cea en Viveiro, están aínda no aire por culpa desa inestabilidade en que levamos instalados desde o pasado luns. As confrarías encoméndanse ao ceo máis que nunca. Agardarán case ata o último minuto antes de tomar a decisión de acortar ou suspender os percorridos dos pasos se fose necesario. En Viveiro as procesións arranca coa última cea que sae da igrexa de San Francisco ás 7:30, logo o prendemento ás 10 e a misericordia á medianoite. Moi pendentes do tempo están todas as confrarías de Semana Santa. Se segue chovendo, moitas non poderán sair en procesión. En Ferrol e en Viveiro non paran de mirar o ceo, Demetrio. E de momento o protagonismo todo para esta chuvia que non para ao longo de toda esta mañá. E moi pendentes aquí en Viveiro para ver que o que vai pasar ao longo da tarde. Agardarán ata o último momento ás 7 da tarde para decidir se esa primeira procesión a das 7:30 sai ou non á rúa. De momento son optimistas e agardan que pare de chover pola tarde.
E tamén están moi pendentes do tempo todas as confrarías da Semana Santa de Viveiro. Se segue chovendo, a procesión da última cea igual non pode sair, Demetrio. Sí, habrá que agardar hasta o último momento. Por agora a chuvia non dá tregua. Serán 3 as procesións as que están previstas para este xoves santo. A 7:30 esa procesión, como decíades, da última cea. Ás 10 da noite sería a procesión do prendemento e ás 12:30 da noite sería a da misericordia. Din que van a agardar ata o último momento. Media hora antes tomarán esa decisión para saber se poden sair ou non ás rúas estas procesións. Aquí amósanse optimistas e agardan que nas próximas horas a chuvia delles un respiro e que se poida celebrar este xoves santo como ven sendo tradición aquí en Viveiro. Temos hoxe 3 procesións que empezan a 7 da tarde, 10 da noite e 12:30 da noite. Entonces vamos confiar que isto que escampa un pouco. Como temos prácticamente as imágenes xa montadas, é darlle o botón da porta e coller os levadores e salir con ela á calle. É dicir, que non temos que montar nada de última hora. Entonces hasta a última hora aguantamos para poder suspender ou non suspenderla. A verdade é que a ameaza da auga chegou no peor momento para as confrarías que pasaron o día pendentes do ceo. Tiñan todo preparado e despois dun ano de traballo foron contados os pasos que puideron sair por culpa da chuvia. En Ferrol, Finalmente o tempo deu unha tregua e permitiu a saída da primeira das 3 procesións de Xoves Santo en Viveiro. O principal paso é o que representa a última cea de Xesús cos 12 apóstolos antes do prendemento e crucifixión. Canda el procesionan a oración no horto, a flagelación, o ecceomo e máis a Virxe das Dores. Respecto a Mariña, si permitiu a saída da primeira das procesións do Xoves Santo en Viveiro. Pois precisamente ali en Viveiro seguen pendentes do ceo nestes momentos porque en pouco menos de media hora, ás 10 da mañá, está previsto que se celebre o encontro unha das procesións máis vistosas e chamativas ali. Raquel Rosa, bos días. E a esta hora, Almudena, moi bons días. A noticia aquí en Viveiro é que non chove, que os ceos están despexados, así que ese santo encontro poderase celebrar ao aire libre nesta Praza Maior. En menos de media hora poderemos ofrecervos en directo un dos momentos álxidos desta Semana Santa de Viveiro, ese santo encontro entre esas 4 figuras articuladas, únicas en Europa. Iso acontecía onte Xoves Santo, hoxe Venres Santo en Viveiro. Visitantes e veciños miran novamente o ceo para en poucos minutos para que poida sair a procesión do encontro que representa as 3 caídas, o encontro con María, San Xoán e a Verónica. Parece, Raquel Rosa, bos días, que finalmente sí se vai poder facer ese encontro aí ao aire libre. Viveiro, Almudena, moi bons días de novo. É sen dúbida a excepción esta Semana Santa. Aquí puideronse celebrar todas as procesións que estaban axendadas ata este momento e como vedes a noticia hasta ahora é que non chove e máis o ceo é azul e prácticamente non hai nubes. Acompáñanos nestes momentos o presidente da Xunta de Cofradías, Pepe Veiga. Moi bons días. Hola, bons días. Dicía eu que Viveiro é a excepción, que aquí todas e cada unha das procesións están saindo. De feito, ás 3:30 da madrugada desta pasada noite remataba a última. Estades sen dormir. Sí, a verdad que de momento sí, rematou ás 3:30 da misericordia e onte saliron ás 3, choveu un pelín na da cea a última hora, pero bueno, de momento temos o programa completo. O Vía Crucis do mércores foi dentro da igrexa, foi o único que suspendeu, podes dicir, pero non suspendeu porque celebrouse na igrexa, entonces de momento completo, sí. Ás 10 da mañá comeza un dos momentos máis agardados desta Semana Santa, un santo encontro único porque as imaxes son articuladas. Para quen aínda non coñeza en que consiste eso, que significa? Como é ese Cristo, como esa Verónica, esa Virxe, ese San Xoán? Bueno, é un pouco o camiño de Xesús hacia o Calvario, chega aquí á praza, entonces ven San Xoán, ten a primeira caída de Xesús, ven San Xoán, ve a Xesús e vai buscar a súa nai, chega a súa nai que é María e abrazas a Xesús, que é articulado tamén, entón depois Xesús cae, vai a Verónica, abraza a Xesús, tamén lle limpa o rostro, é un pouco unha representación para que a xente coñecera un pouco como fora a presente de Cristo, cando a xente ainda era un pouco letrada, non sabía ler, sí. É algo que introduciron os franciscanos na Idade Media, pero Pepe, quen move as imaxes? Bueno, eso é unha xente que se transmite de xeración a xeración o como se pasa eso, como se utilizan tanto a Virxen como chora, como move os brazos para chorar, para enxaguar as lágrimas, e tamén Cristo como cae. Eso son 2 persoas porque pesan moito Cristo para levantarlo despois. Eso nin eu sei como se fai o proceso, porque non enseñan a naide. Eso vai se transmitindo de xeración en xeración ás familias normalmente, nadie sabe como se fai. Tentaremos enseñar
ensinar en directo sen desvelar ese segredo, ese santo encontro aquí na Televisión de Galicia. Moitísimas grazas, Pepe Veiga, por estar con nos esta mañá en directo no Bos Días. Nada, a vosotros, bo día. Ás 10 da mañá está xendado que comece ese santo encontro, como dicíamos, un dos puntos céntricos desta Semana Santa de Viveiro declarada de interese turístico internacional. Amplo programa tamén en Viveiro que comeza co encontro na Praza Maior ás 10 da mañá e inclúe a procesión de Xesús coa Crucea Dolorosa. Ás 7:30 celebrarase o Santo Enterro, ás 10 a procesión da Paixón e ás 12:30 a dos caladiños que acompañan multitude de devotos en silencio. Parece que esta mañá tamén vanse ter sorte en Viveiro. A esta hora estaba prevista a saída dese encontro, unha das procesións máis vistosas ali na Mariña. Raquel Rosa, bos días. La Concordia, Segue sen chover Almudena e Locio Sol, así que aquí en Viveiro dende as 8 da mañá os heraldos están percorrendo a vila anunciando que vai acontecer tan só uns minutos, un dos momentos centrais desta Semana Santa de Viveiro, ese santo encontro con 4 imaxes articuladas, únicas en Europa. A chuvia da tregua en Viveiro, ali veciños e visitantes xa están gozando da procesión do encontro que representa as tres caídas e o encontro con María, San Xoán e a Verónica. Raquel Rosa, bos días, e que xa está na rúa. administrada y ejecutada con todo rigor. Fervor, silencio e recollemento a esta hora Almudena aquí nesta vila de Viveiro. Dende as 8 da mañá os heraldos estaban percorrendo esta poboación anunciando que ia dar comezo un dos puntos centrais desta Semana Santa de interese turístico internacional. Soou a corneta hai escasos 5 minutos e a esta hora ese Cristo que cae descende xa cara á Praza Maior de Viveiro, unha figura única, a máis antiga das 4 que participan neste santo encontro do século XV, que ten aínda un hortiluxo primitivo moi raro, que é o que permite que dun xeito moi especial esa figura represente as tres caídas de Cristo e que tamén bendiga co seu brazo articulado. Nuns minutos poderemos ver aquí tamén a chegada da Virxe, da Verónica e do San Xoán, como dicíamos, nun dos momentos máis agardados desta Semana Santa de Viveiro. O certo é que aquí o tempo respetou ao longo de todos os días, non tiveron que suspender ningunha das procesións ou trasladar unha ao interior dunha das igrexas e como vedes a esta hora, a pesares de que vai frío, uns 9 graus de temperatura e que comezan a chegar nubes, non cae ni unha pinga e esta Praza Maior está completamente chea de xente. É o silencio, é o fervor e é o recollemento unha das grandes características desta Semana Santa declarada de interese turístico internacional dende hai máis dunha década. Este é un dos puntos máis importantes da mañá, pero é que a partir das 12 haberá outra procesión e tamén hai dúas procesións máis axendadas ao longo deste Venres Santo. Cando falamos destas figuras articuladas, son moitas as dúbidas que saen, dúas delas son anónimas, pero outras dúas son obra de Juan Sarmiento, que era un home que se encargaba de tratar a madeira cos barcos da zona, original de San Cibrao, e que deixou un legado histórico incalculable. Como vedes, a esta hora o Cristo descende xa cara esta Praza Maior. Nuns minutos seguiremos contando en directo este santo encontro. La redención. Una realidad. Bueno, estamos moi atentos, xa saben, a que acontece en Viveiro. En directo estamos vivindo esa procesión do encontro. Volvemos ali porque está tendo lugar un dos momentos importantes desa mañá. Raquel Rosa. Sus rostros doloridos, desfigurados. Acaba de producir Almudena, moi bons días, ese encontro entre Cristo e a Virxe, esa figura do século XVIII que chora e que move os seus brazos para limpar as lágrimas, e tamén o encontro coa Verónica, que ten un pano que move tamén e no que queda reflexado o rostro de Xesucristo. Vimos tamén xa a figura de San Xoán, que pode tamén realizar movimentos co brazo e xirar o corpo. Como vedes, agora mesmo unha dúcia de elevadores portan unha das figuras centrais desta Semana Santa de Viveiro, unha tradición a de levar esta imaxe que pasa de pais a fillos, porque se hai algo que caracteriza esta Semana Santa da Mariña Lucense é como vai pasando a paixón, a fe, a tradición e o fervor xeración tras xeración. Contábanos que o elevador máis novo deste ano debe ter ao redor de 16 anos e o máis maior, ollo, uns 75 anos. Algúnas destas figuras que proveñen a Mirán de parte delas da Idade Media
pesan especialmente. Coñecemos esta mañá unha chea de tradicións e tamén de curiosidades, como que, por exemplo, este santo encontro que agora se realiza sempre o Venres Santo ás 10 da mañá, antes realizábase ás 7 da mañá e a xente dormía nas igrexas da vila agardando por ese momento. E outra das características que se vai producir aquí esta mañá é que nuns minutos, cando se produzan as bendicións, soarán as campás das igrexas do centro da vila e tamén das parroquias, algo que non acontece en ningún outro punto da cristiandade aquí en España, porque as campás dende o Xoves Santo e ata o Domingo de Resurrección non se poden tocar. Como vedes, a esta hora, esta praza maior de Viveiro está completamente ateigada de xente e prácticamente só se escoitan as palabras do orador que está guiando e retransmitindo o que está acontecendo, falando dese Calvario de Xesucristo, e as palabras que estamos realizando nós, porque precisamente é o fervor unha das características desta Semana Santa de Viveiro. Outra das figuras centrais, a dos heraldos, que é única, que dende as 8 da mañá percorrían esta vila anunciando que se ia producir o Santo Encontro. Non sei se podedes ver nas imaxes que aquí non chove, realmente loce o sol nestes momentos, e aquí non tiveron que suspender ningunha das procesións neste Venres Santo, ademais deste Santo Encontro moi importante tamén o que se vai producir a partir das 12 da mañá con ese sermón das 7 palabras. Un ano máis puidemos ver esas imaxes articuladas, únicas, obras, algunhas delas de Xoán Sarmiento, un veciño de San Cibrao que traballaba nos barcos aquí procesionando polas rúas de Viveiro. Como vedes, nestes momentos, un deses exemplos de como esa figura do Cristo se pode mover. Esa que acabamos de ver é a representación dunha das 3 caídas do Calvario de Xesucristo, un dos momentos máis agardados desta Semana Santa de Viveiro. Se vos preguntades como se move esta figura, só o saben as persoas que o moven. É un segredo que se vai pasando de pais a fillos. De feito, este Cristo que data da Idade Media, que como vedes se acaba de levantar e que agora acaba de mover tamén o brazo para agarrarse a esa cruz, mantén o artiluxo original, móvese exactamente igual que se movía no século XV. E por que aquí en Viveiro hai esas figuras articuladas? Pois porque cando os franciscanos quixeron introducir a Semana Santa para ensinarlle toda a tradición e a fe á poboación daqui, decidiron que o xeito máis educativo, o máis divulgativo, era representando do xeito máis teatralizado o que lle acontecera a Xesucristo. Nestes momentos as figuras sairán xa desta praza maior percorrendo o seu camiño cara a igrexa de Santa María, onde se producirán as bendicións. Remata así o Santo Encontro desta Semana Santa de Viveiro, de interese turístico internacional dende hai máis dunha década. Venres Santo é o día en que se conmemora a paixón e a morte de Cristo, e polo tanto tamén é a xornada de maior recollemento da Semana Santa, e xunto co Domingo de Resurrección quizáis tamén a máis solemne. Por iso, tamén en Viveiro había moito en xogo esta mañá. Ese recollemento non estivo exento de emoción cando o ceo escampou e permitiu que se celebrase esa mesma procesión, a do encontro entre Xesús cargado coa cruz, coa súa nai, San Xoán e Maila Verónica. As características figuras articuladas fan desta procesión viveirense algo único. Por aquí nunca se vio nada de eso, y muy bien, muy bonitas y muy emocionante. Somos de Pontevedra, pero vivimos en Marín. Eu sempre miro todos os anos por la televisión porque me encantan. Este ano cadro nos de vir aquí a pasar as vacacións e por eso viñamos a miralas. De momento sí que o fixo, e tamén en Viveiro, onde a procesión central deste Venres Santo era máis madrugadora. María puido sair ao paso de Xesús de camiño ao Monte Calvario. Mesmo brillou o sol por momentos que na Mariña levaban moitos días en ver. Raquel Rosa. O certo, Eduardo, é que no que vai de Semana Santa aquí en Viveiro non tiveron que suspender ningunha das profesións e que hoxe, como dicías, o sol acompañou un dos momentos máis agardados e emblemáticos. Fervor, silencio e recollemento nunha praza maior completamente ateigada para existir un encontro
un santo encontro único en Europa, porque aquí esas imaxes, esas figuras que representan a Xesucristo, a Virxe das Dores, a Verónica ou a San Xoán Bautista son articuladas, é dicir, que literalmente se moven. Xesucristo cae 3 veces de camiño ao Monte Calvario, a Virxe chora e a Verónica límpalle a súa faciana. A esta hora, como vedes, comezan a caer xa unhas pincas, pero iso non impide que os viveirenses e milleiros de turistas ateguen a esta hora as terrazas e aproveiten tamén para comprar os doces típicos da Pascua, a espera dos puntos fortes desta tarde, entre eles a Paixón ou o Santo Enterro. A chuvia deu tregua neste Venres Santo e Viveiro acolleu un ano máis unha das procesións senlleiras da Semana Santa galega. O Santo Encontro demostrou de novo o seu poder de convocatoria recreando o camiño de Cristo cara ao Calvario coas figuras articuladas de Xesús, a Virxe, a Verónica e San Xoán. Non é un pouco o camiño de Xesús hacia o Calvario, chega aquí á praza, entonces ven San Xoán, ten a primeira caída de Xesús, ven San Xoán, ve a Xesús e vai buscar a súa nai, chega a súa nai que é María e abrazas a Xesús que é articulado tamén, entón depois Xesús cae, vai ven a Verónica, abraza a Xesús tamén, lle limpen o rostro, é un pouco unha representación para que a xente coñecera un pouco como fora a presente de Cristo, para a xente ainda era un pouco letrada, non sabía ler, sí. Uns momentos moi emotivos nunha procesión da que presumen moito os viveirenses. Desde logo das máis antiguas polas figuras. Son do siglo XVI, articuladas hai moi poucas, por lo menos que se conozcan en Galicia, ¿no? Son imágenes articuladas que non las hai. Yo, de momento, por aquí nunca se vio nada de eso, y muy bien. Muy bonitas y muy emocionante. O encuentro é precioso. Moi emotiva e preciosa. De feito, Viveiro recibe turistas de todas as procedencias atraídos pola súa zona. Nos somos de León y ahora pues nos han hablado de que esta Semana Santa es muy bonita. Nosotros allí procesionamos en el encuentro muchos años y a ver. En Bayona suspendeuse a Semana Santa e vimos hasta aquí. Somos de Pontevedra, pero vivimos en Marín. Eu sempre miro todos os anos por la televisión porque me encantan. Este ano cadro nos de vir aquí a pasar as vacacións e por eso viñamos a miralas. Todos suliñan a beleza desta Semana Santa de interese turístico internacional que neste Venres Santo conta tamén co desencravo de Cristo e as procesións do Santo Enterro, da Pasión e dos Caladiños. En Viveiro escenificaban tamén esta mañá o Santo Encontro coas imaxes articuladas tan características. Raquel. É un santo encontro único en Europa, Marta, porque aquí as imaxes de Xesucristo, da Virxe, da Verónica e de San Xoán literalmente moven as súas extremidades para representar ese camiño cara ao Monte Calvario. Fervor, silencio e recollemento foron tamén protagonistas dunha mañá sen chuvia. Agora mesmo comezan a caer pingas, pero iso non impide que milleiros de veciños e visitantes enchan terrazas e aproveiten nestes momentos para comprar os típicos doces da Pascua. Moi emotiva e preciosa. Das máis antiguas polas figuras. Son do siglo XVI. Os viveirenses tuveron moita sorte de que o tempo lle deixara salir as imaxes. Tamén en Viveiro o tempo deu unha tregua e permitiu sacar á rúa as imaxes articuladas para celebrar a procesión do Santo Encontro. Raquel. É, Marta, un santo encontro único en Europa porque aquí esas imaxes que datan da Idade Media literalmente moven as súas extremidades para representar case dun xeito teatral ese camiño cara ao Monte Calvario. Xesucristo cae 3 veces, a Virxe María chora polo seu fillo e a Verónica límpalle a súa faciana. Moito fervor, recollemento e silencio foron tamén protagonistas nunha praza maior completamente ateigada nunha mañá sen chuvia aquí en Viveiro. Agora comezan a caer unhas febles pingas, pero iso non está impedindo que nestes momentos milleiros de turistas e tamén veciños enchan as terrazas, paseen e estén incluso facendo ringleiras para comprar os típicos doces da Pascua. E todo isto a espera e tamén pendentes do ceo dos pratos fortes desta tarde e desta noite, entre eles a Paixón e o Santo Enterro.
Os viveirenses tuveron moita sorte de que o tempo lle deixara salir as imaxes. A chuvia deu tregua neste Venres Santo e Viveiro acolleu un ano máis unha das procesións senlleiras da Semana Santa galega. O Santo Encontro demostrou de novo o seu poder de convocatoria recreando o camiño de Cristo cara ao Calvario coas figuras articuladas de Xesús, a Virxe, a Verónica e San Xoán. Chega aquí á praza, entonces ven San Xoán, ten a primeira caída de Xesús, ven San Xoán, ve a Xesús e vai buscar a súa nai, chega a súa nai que é María e abrazas a Xesús, que é articulado tamén, entón depois Xesús cae, vai ben a Verónica, abraza a Xesús, tamén lle limpa o rostro, é un pouco unha representación para que a xente coñecera un pouco como fora a presente de Cristo, para a xente entender un pouco letrada, non sabía ler. Uns momentos moi emotivos nunha procesión da que presumen moito os viveirenses. As máis antiguas polas figuras son do siglo XVI, articuladas hai moi poucas, por lo menos que se conozcan en Galicia, non? Yo, de momento, por aquí nunca se vio nada de eso, y muy bien. Muy bonitas y muy emocionante. Sí. Muy emotiva e preciosa. De feito, Viveiro recibe turistas de todas as procedencias atraídos pola súa zona. Nos somos de León. Nosotros allí procesionamos en el encuentro muchos años y a ver lo que vemos. Eu sempre miro todos os anos por la televisión porque me encantan. Este ano cadro nos de vir aquí a pasar as vacacións. Todos suliñan a beleza desta Semana Santa de interese turístico internacional que neste Venres Santo conta tamén co desencravo de Cristo e as procesións do Santo Enterro, da Pasión e dos Caladiños. Foi día grande en Ferrol e tamén día grande en Viveiro. Día grande en Viveiro, claro que sí, ademais acompañou o bo tempo, sol pola tarde aquí, o que favoreceu que moita xente acudira ás procesións que tiveron lugar. Ese desencarvamento ás 7 da tarde, 7:30 iniciábase a procesión do Santo Enterro e agora ás 10 empezará unha das máis agardadas deste Venres Santo, a procesión da Paixón. Moita xente agardando por ese momento. Tamén Viveiro vive con fervor e con paixón este Venres Santo nunha Semana Santa declarada tamén de interese turístico internacional. Contra as 7:30 da tarde saía da igrexa de Santa María a procesión do Santo Enterro. Demetrio. Moitísima xente a que seguiu esa procesión e moitísima xente a que se pode ver agora mesmo polas rúas de Viveiro disfrutando dunha tarde solleira. O tempo sí axudou ao longo de todo este Venres Santo, como ven facendo todos estes días contra os pronósticos que anunciaban xuvia en algúns momentos. A procesión de hoxe arrancaba xa pola mañá con ese santo encontro das figuras articuladas espectaculares onde as haxa e singulares, xa que son as únicas que acultinan a moitos curiosos e, como non, a moitos fieis. Xa pola tarde iniciaba con ese desencaravamento precisamente contra as 6:30, unha hora máis tarde ás 7:30 iniciábase a procesión do Santo Enterro e agora nuns minutos ás 10 iniciarase esa procesión por esta rúa na que nos atopamos das máis espectaculares e máis agardadas daqui da Semana Santa deste Venres Santo. Falamos da procesión da Paixón e xa ás 12 da noite será o sermón da Saudade para dar paso ás 12:30 a esa procesión da Saudade ou dos Caladiños e, como poden comprobar, sigue chegando xente. A grada que está habilitada nesta rúa está completamente chea, xa non hai prazas e na rúa, nas beiras, moita xente que sigue sumándose para disfrutar dun Venres Santo espectacular e cunha tarde solleira aquí en Viveiro. A chuvia seguiu respectando a Semana Santa de Viveiro na tarde deste Venres de Paixón. A ilustre e venerable confraría da Nosa Señora do Rosario foi a encargada do primeiro acto do desencravo ou descendemento e despois tamén da solemne e tradicional procesión do Santo Enterro que saiu da igrexa de Santa María e considerada a máis solemne e maxestuosa de toda a Semana Santa de Viveiro. Claro, ahora foi o desencravo, cando baixan a Cristo da Cruz, que tamén é un acto moi antigo aquí en Viveiro, moi especial, e con dirección a procesión do Santo Enterro, que pode ser a máis solene e oficial da nosa Semana Santa. Xa vas ver todo o mundo de luto, todo o mundo un pouco vai vestido como se fora de gala, moi elegantes, a verdad que é a nosa procesión máis especial, posiblemente, sí. O propio feito de que a figura principal deste desfile sexa Xesucristo difunto, pois dalle así un tono realmente solene, non? E ademais a banda de música o adoita interpretar a marcha fúnebre de Chopin. Está baseada no relato evanxélico e constituído desde o comezos da confraría o principal motivo procesional. Fieis e visitantes vívena con moita fe e sentimento. Un sentimento especial onde nos juntamos compañeiros e despois aparte todas as imágenes que aquí hai e todo o tema, pois é un momento moi bonito. Moita fe.
Moita fe, eu diría que moita fe. Nace nosotros. É unha cousa xa que sale de dentro do corazón. Pola mañá tamén puido saír unha das procesións senlleiras da Semana Santa Galega, o Santo Encontro, que demostrou unha vez máis o seu poder de convocatoria, recreando o camiño de Cristo cara ao Calvario coas figuras articuladas de Xesús, a Virxe, a Verónica e San Xoán. Ven San Xoán, que ten a primeira caída de Xesús, ven San Xoán, ve a Xesús e vai buscar a súa nai, chega a súa nai, que é María, e abrazas a Xesús, que é articulado tamén, entón depois Xesús cae, vai ben a Verónica, abraza a Xesús, tamén lle limpa o rostro, é un pouco unha representación para que a xente coñecera un pouco como fora a presión de Cristo, para a xente ainda era un pouco iletrada, non sabía ler. O Venres Santo continúa con dúas procesións desta noite, se a chuvia o permite. Ás 10, a da Paixón da Confraría do Santísimo Cristo da Piedade, unha das máis espectaculares con pasos de máis de 100 levadores, e xa pasada a medianoite, a procesión da Soidade ou dos Caladiños, organizada pola Venerable Orde Terceira Franciscana. O remate dos pasos cantarase a salve ante a imaxe da Virxe da Dolorosa na Igrexa de San Francisco. Ferrol, en Viveiro, outro dos puntos de referencia da Semana Santa en Galicia, as reservas foron a máis dende o xoves. María Calvo. Si, hai hotéis que están ao 100% de ocupación aquí en Viveiro e outros moitos que rozan o cheo nestes días centrais da Semana Santa. Ben é certo que si, como en Ferrol tamén as previsións de mal tempo provocaron cancelacións, pero estas compensáronse con reservas de última hora. A Semana Santa viveirense de carácter internacional é un dos principais atractivos para os milleiros de visitantes que a están vivindo en todo o seu esplendor, porque aquí xa presumen de que prácticamente todas as súas procesións saíron á rúa. Rúas do centro que están ateigadas, así como bares e restaurantes, e que nestes días Viveiro chega a triplicar a súa población. Os establecementos máis céntricos da vila luguesa colgan hoxe o cartel de completo. É o caso do Telú, no que non hai habitacións libres dende o xoves. No resto de hotéis consultados, a ocupación rolda o 80% nos días festivos. A verdad que moi boa, que como todos os anos, Semana Santa nos conseguimos encher. Nos seguimos completos agora para fin de semana e si, 100%. A Semana Santa comezaba en Viveiro cunha ocupación algo máis baixa que o ano pasado e mesmo con cancelacións. Segundo apunta o sector, as reservas aumentaron pros días centrais das procesións e para esta fin de semana conforme a borrasca cedía no norte do país. Hai un pouquiño de todo, sobre todo pois suelen ser parexas, veñen a vernos a Semana Santa, nos temos a sorte de que saíron todas as procesións, entonces a xente ven motivada principalmente Semana Santa, pero despois aproveitan para ver un pouquiño todo o que é a Mariña, o gastronomía, natureza, todo o que temos que ofrecer. Atraídos pola zona desta celebración relixiosa das máis antigas de Galicia, a Mariña recibe milleiros de visitantes. Pues la Semana Santa de Viveiro es preciosa, totalmente recomendable, el paisaje es espectacular, no hay que decir nada. El ambiente, la comida malísima, ya me voy con no sé cuántos kilos de más. Pois a verdade é que a primeira vez que me coincide vir a celebración así Semana Santa non podo valorar. A mí parece me cae moita, pero non sei dicirche. A Maravillosamente. tope de xente disfrutando da boa Semana Santa que temos aquí. Maravillosa. Aparte que mira, que aquí temos fama de mal tempo, pero tivemos un tempo estupendo, Todas as procesións saliron e todo fenomenal. Sen un balance definitivo, na Oficina Municipal de Turismo apuntan a unha actividade similar a do 2023. A Semana Santa de Viveiro, a primeira do norte de España que obtivo a distinción de interese turístico internacional, mantense como un destino consolidado na provincia. Fervor e devoción tamén esta tarde nas rúas de Ferrol e de Viveiro. Nesta última cidade o tempo permitiu celebrar a procesión da Esperanza da Resurrección. Ferrolimos a outra Semana Santa de interese turístico internacional, a de Viveiro, que hoxe acolleu a procesión da Esperanza da Resurrección. María Calvo. Si, a Irmandade de Mulleres da Santa Cruz organiza esta procesión co paso de Nosa Señora da Esperanza, que leva procesionando tan só desde o 2010, pero xa goza dunha grande devoción. Nela participaron 300 mulleres, 66 delas portando o paso da Virxe, a imaxe da Virxe, unha confraría na que é visible que ten garantido o seu futuro, porque pudemos ver confrades procesionando con tan só 3 aniños. Unha procesión despois dun percorrido
de máis de hora e media rematou contra as 9 da noite de novo na igrexa de San Francisco, onde se viviu o momento máis emotivo, a salve á Virxe coa súa voz dunha muller. Agora mesmo, como a sempre, un día máis esta procesión estivo seguida por numeroso público que aínda está ateigando estas rúas de Viveiro, en a que un día máis o tempo respectou a Semana Santa viveirense. Choveu antes e despois, xa o ven, agora precisamos do paraugas, pero non durante esta procesión, que non caeu ni unha pinga. Mañá a Viveiro despedirá a Semana Santa deste ano 2024 con dúas procesións, unha a mediodía e outra ao anoitecer. Esa es la Hermandad de Mujeres de la Santa Cruz. Somos muchísimas mujeres cofrades, todas de mantilla española, y acompañamos al paso de la Esperanza. O único que participa así homes é a banda que vai abrindo a procesión, que é a banda Tau, que vai en todas as procesións, pero hoxe sí, solamente, exclusivamente a participación de mulleres. Debo de levar por lo menos 15 ou 18 anos indo de mantilla. Aquí para as procesións hai futuro, porque se apunta todo o mundo. Nenos, adolescentes, xente maior, as mantillas, sabes que non son nenas, hai de todo. Pero a procesión máis bonita a Viveiro ten todo xa. Hay muchísima gente y estamos teniendo mucha suerte porque están saliendo todas las procesiones, y así que es una alegría muy grande para todos los cofrades. A Semana Santa vai chegando a súa fin. En este domingo de Resurrección celebranse as últimas procesións. En Ferrol viviuse con especial emoción o encontro do paso de Xesús resucitado co da súa nai por primeira vez este ano na Praza de Armas. Milleiros de persoas, tamén en Viveiro, presenciaron a procesión do encontro malia a ameaza de choiva. En Viveiro a chuvia parecía que ían pedir a saída da procesión do encontro de resurrección, pero simplemente retrasou a saída uns minutos. É unha das máis antigas da Semana Santa viveirense. A nosa cofradía que celebra un encontro de resurrección que sale daqui da igrexa de Santa María, percorre as ruas de Viveiro, e na plaza, San Xoán dalle a boa nova á Virxe, e a continuación acompañamos de novo a Virxe esta igrexa e celebramos a Eucaristía. Xa organizaban os dominicos na Santa María xa hai moitos séculos, e xa hai desde casi 20 anos fais aquí na Praza Maior, é moi importante. Pois aquí cando se encontra a Virxe co seu fillo, neste caso en forma na custodia. Consta de 2 pasos o San Xoán, e a Nosa Señora do Sagrado Corazón chama a atención pola solemnidade do acto. Achegas a Virxen co velo negro ante o Santísimo, e que presentámoslle ao Señor, ao Jesucristo resucitado, e quitámoslle o velo á Virxe. Organizada pola Confraría do Santo Rosario, a procesión reúne sempre a numeroso público. Me gusta, y porque traigo a mi nieto también para verlo, y es una procesión muy bonita. Es una tradición, la vivimos toda la vida, y entonces es eso. Con esta procesión máis o Vía Lucis da tarde remata a Semana Santa de Viveiro, unha cita declarada de interese turístico internacional e que revalidou o seu poder de convocatoria, a pesar de que este ano estivo condicionada polo tempo. E vexan agora en Viveiro, aínda seguen coas procesións. Nesta ocasión son os cativos os encargados de sacar os pasos, que son unhas réplicas a pequeno tamaño dos da Semana Santa de adultos. É unha cita que se celebra dende hai anos, organizada polos veciños do campo de Doña Urraca para darlles protagonismo aos rapaces. Como a dos maiores, a procesión desta tarde estivo a piques de non saír pola chuvia. Unha proba de importancia da Semana Santa dos nenos é que nela participan preto de 200 rapaces.